Agora que xa conocemos o modo edición, imos facer un sinxelo exercizo coa súa maior arma ou a maior potencia que ten un programa de 3D, que é a extrusión. O exercizo que vamos facer vai a consistir en facer como unha especie de pezas do Tetris a modo moi simples, sen ter as liñas de separación entre cubos, vale? Simplemente como primeira aproximación. E o mesmo facemos ao final unha pequena sinxela animación con elas, vale? Simplemente como rudimento de animación. Entón, vou partir do cubo de inicio, vou pasar a modo edición, dándolle ao tabulador, selecciono unha cara e vou a extruir. Para extruir, ou ben lle dou a este botón, ou ben lle o atallo coa E. Entón, vou a darlle a E, vou extruir con respecto ao eixo Z, vou a darlle a control, movo o rato, clic, co esquerdo fixo. Vale. Vou darlle o control simplemente para facer snap, para facer un axuste á rexilla. E control, e xa teño unha das miñas primeiras pezas do Tetris. Vou a darlle unha cor, en materiais, selecciono unha cor base para este material, por exemplo, amarelo, e sempre preguntades por que non se me ve a cor, porque non estamos en modo sombreado de vista para ver os obxectos cos materiais preinstalados. Vale, se cambio de modo de vista, poder ver os materiais, polo menos a cor dos materiais. Vou a pasar outra vez a modo obxecto, porque se engado un novo obxecto en modo edición, sería parte do mesmo obxecto, non serían dous obxectos separados. Entón, paso a modo obxecto, agrego outro cubo, para que sexa un obxecto separado do primeiro. Este cubo vouno desplazar no eixo Y, e vou facer o mesmo, vou facer unha pequena edición con el. Entón, paso a modo edición, dándolle ao tabulador, selecciono unha cara e control pulsado, selecciono outra cara e vou facendo unha extrusión das distintas caras con respecto á súa normal. Obviamente, imos poder extruir con respecto a outro punto, simplemente quitándolle a restricción de movimento co nome do eixo correspondente. Vale, vou darlle tamén outro material, un novo material, ese novo material vai a ter unha cor vermella. Paso a modo obxecto, agrego outra malla de tipo cubo, desprazo a no eixo Y, vou a editar esta malla, paso a modo edición, entón selecciono, extruyo, selecciono e extruyo con control pulsado, selecciono e extruyo con control pulsado. Xa teño outra das miñas pezas, vou a darlle un novo material, unha cor de base, por exemplo, verde. Agora vou facer agregar outro cubo, malla, cubo, vou desplazalo no eixo Y, exemplo, este vou desplazar un pouquiño máis agora mesmo, vale? Este cubo vou a pasar tamén a modo extrusión, a modo edición, selecciono e vou extruir, extruyo outra vez, control pulsado para ter o snap asegurado, e vou extruir outra vez. Este obxecto vou darlle un novo material que sexa de cor base azul. E así iría modelando as pezas do noso Tetris. Agora faremos a animación.